Si, ibas a lavar ao río, ou despois había un lavadeiro tamén, para ir lavar, pero ibas a lavar a roupa todo ao río. Ao río ou ao pilón, ali despois había un pilón no medio da aldea, que era o sitio lavadeiro, onde se lavaba a roupa. Había que ir, no inverno amargaba bastante porque facía frío, pero había que ir porque senón, ou se quería poñer a roupa limpia, ou senón, non había outra, porque se socializaba. A xente falaba unha co outra, contaban as historias, eu era máis pequena, se cadra, escoitabas as mozas, falar dos mozos, falar todo eso, entonces, pois claro que era unha cousa bonita. Despois, un pouquiño máis adiante, xa a xente empezou a ter agua corriente nas casas e xa iba menos aos lavadoiros a lavar. Pero ao principio, acórdome, si, iba e ali xuntábanse as mulleres, incluso a veces había que esperar vez, que era o lugar máis importante de socialización, era o lavadoiro, precisamente. Pois cosendo, tamén moitas veces xuntábanse, porque claro, remendabas a roupa, facíase, as roupas aproveitábanse moitísimo, entonces cosendo tamén se xuntaban as mulleres, despois facendo outras tareas, por exemplo, antiguamente sei que fiando é por aí tamén, pero claro, eu teño yo aí da miña nai, pero eu xa non o vin. Pero, e despois tamén cando facían os traballos, porque os traballos do campo tamén os facían as mulleres e os homes. Eu ao muiño acórdome xa moi pouco de ir. Algo si, ainda teño ido con meu pai algo, pero xa non eu, de ir eu sola nunca fun ao muiño. Pero si, de ir levar o grau ao muiño con meu pai, si, me acórdome algo. Era o río, había que ir ao río. E lavábamos no río e íbamos á mañá. Eu iba á mañá. Porque éramos unha casa de xente. Nós tanto nunca había moitos máis, pero bueno, os rapaces meus irmãos eran pequenos, e lavábamos a roupa para o río, e ali estaba o como ia o grau, o señor Benito, e lavábamos a roupa, e claro, a roupa daquela usted non sabe, pero era desa roupa feita na casa, de liño e, do que se facía. E se cadra levaban unha docena de sábanas para o río. E ali clareaba cedo. Eu lavaba no río, e ali nun lado había un prado, unha finca, e ali botaba a roupiña a clareo, e ela aguábame a roupa hasta a noite. Despois a noite collíamos para o muiño, porque daquela a mí nunca me faltou nada. Clareábamos ali e levábamos a seca e volvíamos a traer seca, secábamos ali tamén. Pero está hai moitos anos. E despois xa fixemos aquí, despois xa hubo a lavadora. Eu ainda lavei aí nese tanque, ainda lavei moito, porque eu non debía dicir, pero a roupa gusta-me, a máis iba sucia, porque ven de terra e daquilo, pero privilada, no que cabía. E entón, non é como, eu xa tiño metida a lavadora, agora non, pero cando éramos 2 veces a lavadora, que non é dicir, botala así de calquera maneira, non, a roupa había que lavarla ben lavada. Lavámosla ben lavadiña no río, despois xa veu a lavadora, despois xa veu todo, e agora xa se vive ben, agora non falta nada. Quen di, ai que vida aquela. Porque eu non co cabe, eu agora podo dicir que tiño todo, porque claro, eu cobro. Hai moitos anos, eu tiño para me arreglar, e daquela carta non había. Cartos era o que non había. Si. Íbamos lavar ao lavadoiro, no brau, que secaba o pozo da auga, tiñamos que ir lavar alá lexos, había unha costa para baixar e para subir, e, bueno, lavábamos a roupa e despois traíámola para arriba para secar. Ao fin de semana, o lombo, eu máis a miña irmá, lavábamos un montón dela, porque ao ser tantos. Antes había uns lavadeiros así no río e iba a xente a lavar, si. Algún día que facía frío e tiñas que ir igual, que non é... No inverno, ti imagínate, no inverno. Ali había que lavar, a lavadora non hai tanto que hai. Despois sí, que despois xa había o lavadero na casa, coberto, e despois ao final xa había motor, co primeiro, e tiñamos un pozo, había que botabas o caldeiro abaixo e subía a auga, tirando ti por ela.
Antes lavábase todo, as alfombras e máis a roupa, porque tampouco había lavadoras, nin... Bueno, antes era distinto. Pero, sí, ao mellor xuntábamos ali no lavadeiro, pois ao mellor 4 ou 5 personas, sí. Que me gustaba, por lavar e por estar ca xente tamén, estabas ali un pouco e tamén falabas e tamén, sabes? Bueno, pois de todo. As mulleres somos moi cotillas, entonces, algo de todo. Sí. Sí, no brao eu tamén iba a lavar o pilón, sí. Encantábame. Sí. Porque era, non sei, estabas así ao sol, había xente, falabas. A min gustaba ir a lavar, sí. A calquera dos dous lados que había, porque temos os dous pilóns. Íbase lavar o pilón, cando era de inverno, e, bueno, era o periódico do pueblo. Cando íbamos ao baile, cando éramos chavalas, se decía, bueno, mañá xa hai o periódico no lavadoiro. Xa había o periódico, pero despois, cando eu viña ao brao, as fontes esas secaban e non había lavadora. Entón, xuntábamos a roupa e marchábamos ao río, que hoxe, Dios me libre que lavar no río, que non sei que lle pasa aos peixes, e daquela había peixes por todas as esquinas, amas había unha fila de lavadoiros e toda a xente lavando no río e xa traía a roupa seca pa casa, cando era de brao. E a xente comíamos ali e bañábamos, bueno, eu creo que antes era todo diversión, éramos con menos máis felices, me parece a min. Sí, hombre, claro, as mulleres da aldea baixaban e colocábamos a roupa polas linas silveiras e puñíase a clareo e xa se clareaba esa roupa, que agora xa non se clarea ni nada. Moitas veces, con miña nai, nós non tiñamos muiño, bueno, non tiñamos parte nun muiño que había ali cerca, pero cedíanolo, cando lle sobraban as horas cedíanolo, ali íbamos moer o millo. E eu tiña un medo para ir ao muiño, levábamos un farol, eu tiña medo para ir diante, que a mamá tiña medo para ir detrás, de todas as maneiras. Despois, para moer, para cocer, ibas a outros muiños, ibas a outro lado, onde xa se viña a fariña peneirada e todo, pero para os animales íbamos a ese outro. Que remedio, que chovera que nevara. Era o que había que fazer, non había onde ir lavar, non había lavadora nem nada. E así. Daquela había moitísima xente, se cadras xuntábamos, pois había 3 lavaderos neste pueblo. E ás veces ainda había que esperar, porque claro, éramos moita xente. Ali... menos de 3, 4 e 6 e 8 e 10 eran as familias, entonces claro, as casas cheas de xente, o lugar éramos, creo que éramos 17 ou 18. Entonces, botelle a conta de 6 a 7 fillos e a 10, a ver, éramos moitos, en algo había que pasar o tempo tamén. A mí sempre. Ainda berraban comigo na casa, porque a outra casa estaba ao pé do lavadero. Entonces, eu, ao que tal, escapaba para o lavadero, aunque fora con trapo pequeno, e para nem pasar o tempo. E berraban comigo, porque claro, había que fazer na casa e eu escapaba para o lavadero. Pero, eu sei, aunque fora sola, eu iba. O meu era lavar. Lavar e coser, esas cousas. E calcetar tamén, arranchillar, de todo porque había que fazer. Temos aí un pilón aí arriba e outro aí máis abaixo, eso sí, además íbamos encantadas da vida, porque ali sentábamos todos, puñías a roupa a clareo, despois había que ir a remollar, íbamos as rapazas, de paso xa quedábamos ali, de conversación, ben, ou xa sí, que íbamos lavar. Coas nais, normalmente, porque iban as nais que levaban a tina, e ti ibas con elas, e lavabas, sempre che deixaban lavar así as cousas máis menudas,
e gustaba, como non che vai gustar. Ese era o máis entretenido. Ai, non me faga recordar, porque non sei, pero do cotidiano tampouco, eu creo que non había moitos cotilleos aquí neste pueblo, non, ou eu polo menos non recordo así, hombre, sí que comentabas, eu que sei, depende se pasaba algún caso ou... Pero non recordo así uns cotilleos, falabas o cotidiano. Tampouco éramos tantísimas como para facer unha reunión grande que podía estar 3 ou 4 xuntas, ou 5 ou 6. Bueno, nas foliadas xuntábamos máis porque viñan as de outros lugares, digamos. Por exemplo, eu recórdome que cando se botaba o liño, despois, bueno, había que enrialo, despois restregalo, despois mazalo, despois restregalo, despois... Bueno, todo eso que lle sale, que se lle chamaban tascos, esos, por exemplo, os chavales de aquí, viñan os de... Recordo que viñan os que eu tiña unha amiga noutro pueblo de aquí de abaixo, de Taín, viña María del Carmen, José... Entonces, esos guardábamos para os rapaces, íbamos aí, chamámoslle o Alto do Chao, e a unha beira da noite, por exemplo, as noites, digamos, levábamos os tascos e eran uns luces de colores, eran uns fuegos de colores preciosos. Pasábamoslo aí, pois, ao mellor organizábamos unha merenda calquera ou e que levábamos os tascos. Despois con un pau subíamolos arriba. Entón, claro, eso vai chardendo por o aire. Eran uns fuegos.